Viva Vigo, Alberto González. Boa tarde, compañeiras e compañeros. Moitas gracias por secundar a chamada á CIGA e volver unha vez máis ás rúas de Vigo para exixir o noso dereito a un traballo digno na nosa terra, poñendo fin á precariedade e á explotación. O pasado 20 de setembro dixen o remate daquela manifestación comarcal que esa movilización non era un punto final, era un punto de partida, o inicio dun proceso movilizador co que a CIGA, como primeira forza sindical na comarca de Vigo, queríamos intensificar a resposta que como clase traballadora damos ás políticas de recorte de dereitos sociais, laborais e democráticos que o Partido Popular está a impoñer desde o goberno galego e o goberno español o dictado da Troika. Un proceso movilizador que intensifica a loita social e a protesta, unha vez disipado o espellismo de que a solución aos nosos problemas ían chegar máxicamente pola vía electoral nesta democracia de cartón. E aquí estamos, plantando cara, nos centros de traballo e na rúa. Nos últimos días pensei moito en que decir nesta intervención. Pensei en volver a insistir na necesidade de desenmascarar o cínico discurso de recuperación económica que o Partido Popular insulta a nosa intelixencia. Onde está a recuperación? Nos 3.900 postos de traballo que se destruíron na industria no último ano na cidade de Vigo? Nos 9 de cada 10 contratos que son temporais e a tempo parcial? Nos traballos por horas e por días con salarios de pura miseria que non permiten ni tan siquera sobrevivir, na brutal precarización das condicións laborais coas que cada vez temos que traballar por menos salario, no sector naval que volva a estar en coma productivo, na automoción onde cada vez hai menos xente traballando e cada vez en peores condicións. Pero cheguei á conclusión, compañeras e compañeros, de que non é necesario que despreguemos ningún dato máis, ningún argumento máis para refutar as súas mentiras, porque todas as traballadoras e traballadores desta comarca e de todo o país sabemos que a nosa realidade material, o que vivimos en primeira persona, nas nosas familias, nas nosas contornas, está nas antípodas dese relato triunfalista, que os parados poden desaparecer das súas estadísticas oficiais, pero non se crean novos postos de traballo. Pensei tamén en centrar unha vez máis en poñer o acento nas nosas alternativas, en volver a explicar que esta situación non é inevitable, que esta crise é crise, por suposto, pero sobre todo é un saqueo, que pode e debe haber outra salida e esta situación de emerxencia laboral, social e productiva. Unha saída que pasa por medidas concretas que necesariamente teñen que ir na dirección contraria das políticas do Partido Popular que executa ao servicio do capital, do empresariado e da banca, mentras continúa a bater contra as clases populares e con especial saña contra os traballadores e as traballadoras. Pensei, sí, en volver a explicar a importancia dun plano de reindustrialización, de despregar a intervención pública para poñer en marcha o sector naval e apuntalar a automoción, de recuperar a nosa ría, a ría de Vigo, de botar abaixo as reformas laborais, da negociación colectiva, das pensións e as leis antidemocráticas como son a lei Mordaza, de reducir a xornada laboral a 35 horas semanais e limitar as horas extras para repartir o traballo, de acabar coas ETTs e poñer contos contratos temporais e a tempo parcial para que podamos vivir do noso traballo, de aumentar o salario mínimo e crear un salario de inserción social e laboral que garanta uns ingresos que eviten que a pobreza se siga multiplicando, que se reactiva a negociación colectiva e que se devolva a un marco galego, ou que se poña fin dunha vez por todas aos recortes nos servizos públicos. Pensei que se cadra era necesario argumentar unha vez máis como todas estas medidas, si ben non ían resolver todos os nosos problemas,
suporían un decisivo paso adiante na mellora das nosas condicións de vida. Mais iso, compañeros e compañeiras, xa o sabedes sobradamente todas e todos vós. Por iso, compañeras e compañeros, hoxe quero centrarme en outro aspecto fundamental. Temos a diagnose, sabemos cales son os problemas e temos formulado en grande medida o tratamento, as alternativas concretas que nos poden permitir avanzar na solución. A chave está en pois en que facer, en cal é o camiño para conseguir facer realidade as nosas reivindicacións, en como podemos darlle volta a esta situación inxusta e insoportable. E fronte a esta pregunta tan complexa, só atopei unha resposta ben simple: actuar como clase traballadora a través da loita organizada. Din algúns novos discursos que non somos o 99% fronte ao 1%. E podendo aceptar esa maneira de explicálo, eu o que vos digo é que a chave está en actuar como 99%. Actuar como clase traballadora pasa en primeiro lugar por tomar consciencia de que somos eso, clase traballadora, de que a marxen das condicións específicas de cada quen, de cada un de nós, todos e todas facemos parte desa inmensa maioría social que é explotada por unha poderosa minoría que se lucra de roubar a riqueza que creamos todos nós con noso traballo. O capital quere nos divididos, o capital quere nos fragmentados e ten despregado toda a súa enerxía en dificultarnos que nos recoñezamos todos e todas como partes dun mismo corpo, da falsa clase media que nunca existiu. O sistema emprega todo tipo de medios para crear falsas líneas divisorias que nos afasten uns de outras. Divídenos entre traballadores e traballadoras con emprego parado, entre fixos eventuais, entre empregados da empresa principal ou empregadas da subcontrata, entre persoal ou empregadas do sector privado ou funcionarios do sector público, entre cadros antigos e novos, entre que ten unhas condicións máis precarias e que ten unhas poucas menos. Non podemos darlle esa ventaxe porque divididos e fragmentadas somos máis febles, máis fáciles de someter, máis fáciles de explotar. Temos que incidir na toma de conciencia de que fixos eventuais, con emprego ou sin él, todos e todas somos clase traballadora. Todos e todas estamos obrigadas a vender o noso traballo a cambio dun salario para lograr subsistir. Todos e todas creamos moita máis riqueza con o noso traballo que pola que se nos paga. Porque só actuando unidos e unidas, poñendo por diante o que temos en común, teremos a forza necesaria para ganarlles a batalla. Actuar, compañeros e compañeras, como clase traballadora pasa tamén por comprender que eles gañan e nos perdemos. E para que nos gañemos, eles, o capital, ten que perder. Que os nosos intereses e os seus intereses son contrapostos e son irreconciliables, como irreconciliable é a toda relación de dominación os intereses de quen domina e da parte que é dominada. Por iso, na concertación, no pactismo disfrazado de diálogo social, só atoparemos unha e outra vez a nosa derrota. Non van deixar de explotarnos por xenerosidade cun sorriso. Actuar como clase traballadora é, sobre todo, actuar e pasar a acción. Empoderarnos a través da organización e da loita, da movilización e do conflicto. E por iso, compañeiras e compañeros, é fundamental reforzar os instrumentos, as ferramentas que temos para esa loita, empezando por reforzar o sindicato como organización de clase traballadora en defensa dos nosos propios intereses. Reforzar o sindicalismo combativo, insobornable e asambleario como que encarnamos a CIGA. É a mellor maneira de reforzarnos como clase traballadora de multiplicar as nosas propias forzas. E toda a nosa actuación non debe perder a perspectiva do estratégico. Debemos seguir a dar a batalla no inmediato, por suposto que sí, respondendo a cada problema, a cada conflito, pero sobre todo
debemos encadrar todas estas pequenas loitas concretas nunha causa xeral que non ten outro objetivo que poñer fin a este sistema injusto, depredador, inhumano que nos condena a desigualdade, a pobreza e a explotación. Superar o capitalismo non é unha utopía filosófica, é para nós unha necesidade, unha cuestión de subsistencia. Temos que sumar e organizar máis vontades conscientes a causa de construir outro modelo económico-social, onde a economía este ao servicio da satisfacción das necesidades do povo e non o lucro duns poucos. Unha sociedade nova, unha sociedade xusta, igualitaria e democrática que nos seguimos a chamar socialismo. Unha sociedade que só poderemos construir cando o povo traballador galego tomemos o poder para exercer a nosa soberanía nacional e popular coa que facer realidade a Galiza ceibe e sin explotación que merecemos. Dicen o día 20 de setembro que aquela manifestación non era un punto final e hoxe digo-vos que esta movilización tampouco é. A CIGA imos seguir a apostar de maneira firme pola movilización e polo conflicto. Non son tempos de mesas de diálogo nas que pactar a nosa derrota. Non son tempos de falsos posibilismos, de caer na trampa de conformarnos con defender o que aínda non nos quitaron. É tempo de pasar ofensiva, non só para non retroceder ningún milímetro, non só para non perder ni un só dereito máis, tampouco para limitarnos a recuperar o que nos roubaron. Temos que pasar ofensiva para conseguir unha mudanza radical da realidade, para avanzar no camiño de poñer fin a este réxime insusto de desigualdades que nos explota e que nos oprime. En esta tarefa, ten a certeza que podedes contar sempre ca Confederación Intersindical Galega. Compañeros e compañeiras, avante ca loita obreira, viva a Galiza ceibe socialista! ¡Viva! Vai o himno da nosa nación.